E a outra? Despois a outra é sobre o tema que se falou antes, sobre a concentración e a ordenación forestal de propiedade privada. Si se pode, prefiero que lea ao compañeiro, porque sempre me imprime en pequeno, teño un problema. Estou tendo un problema de vista, teño que ir ao oculista. Pero vamos primeiro para a urxencia, antes de entrar a lela. Se me pode primeiro justificar a urxencia e votamos. Si, a urxencia, bueno, justificar a urxencia, pois ben dado un pouco polo que ben relacionado coa moción que trouxe o Partido Popular, dos incendios, é algo que ten que ver coa prevención tamén de incendios. Votamos a urxencia entonces, votos a favor? O Grupo Municipal Socialista de Lousame, ao abeiro da regulación contida no Real Decreto 2568/1986, polo que se aprova o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, eleva ao pleno a proposta de acordo en base á seguinte exposición de motivos. A preocupante situación forestal que estamos a vivir en Galicia nos últimos anos e a continuada falla na aplicación da Lei de Montes de Galicia obriga a este Grupo Municipal a presentar a presente moción. Na nosa provincia, a provincia da Coruña, a maior parte do territorio forestal, cunha superficie de unhas 509.000 hectáreas, o que supón o 64% do seu territorio total. E gran parte desta extensión está sometida ao minifundismo, o que provoca unha gran desorde e abandono forestal, que tamén contribúe ao abandono do territorio rural. É imprescindible poñer en marcha a concentración forestal das fincas de titularidade privada. Unha concentración que sexa adecuada aos tempos que corren, ben xestionada e que contribúa a unha mellor ordenación dos nosos montes, ao tempo que facilite tamén un mellor aproveitamento dos sectores forestal e madeireiro. Do mesmo xeito, é preciso que se articule de xeito que se melloren os accesos ás propiedades, facilitando así un mellor acceso a vehículos de extinción de incendios. Unha ordenación de calidade pode contribuir a unha mellora das labores de prevención de incendios, pois a concentración dos montes en parcelas de maior tamaño facilitará as tarefas de limpeza e mantemento das fincas, ao tempo que estas medidas axudarán a solucionar os problemas coa regulación do catastro, problemática que, como sabemos, complica a xestión forestal. Outro sector beneficiado será o gandeiro, xa que se poderían utilizar estas parcelas para a explotación da gandería extensiva ou de pastoreo, como xa se está a facer en outros territorios de España e Europa, mellorando así a economía local. Neste contexto, consideramos imprescindible establecer un marco normativo que regule as concentracións de montes privados, promovendo unha xestión responsable, sostible e participativa, que protexa o noso patrimonio natural, que reduza o risco de incendios e que favoreza o desenvolvemento rural do noso municipio. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Lousame eleva ao pleno a seguinte proposta de acordo. 1. Pedir á Xunta de Galicia e a Consellería do Medio Rural a posta en marcha das concentracións das parcelas forestais e máis privadas nas distintas parroquias dos nosos municipios. 2. Solicitar á Consellería do Medio Rural a creación de mecanismos de control e supervisión que garantan a legalidade e a transparencia nas operacións de concentración dos montes. 3. Traballar en coordinación con outras institucións e entidades para promover a recuperación, conservación e uso sostible dos nosos montes. 4. Instar á Xunta de Galicia e a Consellería do Medio Rural a que leven a cabo as medidas que recolle a Lei de Montes de Galicia. E 5. Impulsar programas de formación, asesoramento técnico e apoio a propietarios de pequenos terreos forestais, para así mellorar a súa xestión e reducir o risco de incendios ou deterioro ambiental. A mí pasa un pouco como a vostedes. A proposta de acordo non me parece mal, a exposición de motivos, bueno, así, pero, bueno, o que piden non digo que este mal, pero é técnicamente, legislativamente é difícil, Onde levábanse facendo, xa non se varia, xa. Sí, xa, por eso. Síguense facendo, pero bueno, eu das propostas de acordo non, en principio non me parecen mal. Non sei se o grupo mixto ten algo... Non, nada. concentracións parcelares, e son públicas e teñen acceso libre. Os puntos aí que piden claridade e especificación, as que están facendo son van pasar aí.
Sí. Bueno, pero, a ver, para pedir claridade, máis claridade, nunca pasa, nunca está de máis, pero, bueno, Hai cousiñas. eu vexo difícil de cumplir íntegramente por cuestións técnicas e legislativas, pero, bueno, non é que me pareza mal as propostas de acordo, digamos. Votos a favor? Grupo Mixto, alguna moción? Non. Pois pasamos a novos e preguntas. Grupo Socialista? Bueno, eu teño unha é unha pregunta sobre o campo de fútbol da Silva, que se fixeron os vestuarios. Queríamos saber se lle vai poner unha rede alta por detrás da portería, porque ali as portas dos vestuarios peligran, os balonazos peligran bastante. Ese xa lle contesto ahora, está xa encargado. Non sei xa lle contesto. Está xa encargado. E despois outra é sobre o acceso á piscina, desde onde se está facendo a depuradora, que parecenos que non é normal que se teña esa carretera así, porque os coches están sufrindo, eu non sei como non hai relentóns ali. Eu son coñecedor de alguma maneira dese traballo e podo asegurar que nas empresas que eu traballei eso non o consentían en ningún concello. O de non rellenar as tanxas hasta arriba, eso en algúns concellos pasaban un día ou dous, pero máis non. Entón, hai maneiras fáciles de facer ese traballo sin ter esa carretera casi intransitable, porque está fatal, está mal. Nada, eu dúas preguntas, nada máis, porque como ainda acaba de aterrizar, digamos, en Arcadillo. Estou aterrizando aí, iso de que acabo de aterrizar. Creo que xa ten vostede bastante traballo en enterarse como están todos os expedientes e como está todo, pero sí que nos gustaría saber, si xa tuvo oportunidade de saber, sobre o campo de fútbol de Cabenatán, si está toda a documentación enviada, a parte do proxecto que ten esa plena promoción. Despois, tamén quería facer se nos vai a reunir a oposición ou sabe xa para que vai dedicar o novo post que vai chegar agora ao Concello, o CAP. Un post adicional que entra agora, se xa sabe vostede para que se vai dedicar. Vale. Vamos máis? Bueno, dixen que se iba a contestar no seguinte pleno, pero, bueno, estas podes contestar agora, que tampouco é tanta... Se non me equivoco, toda a documentación do campo de Cabenatán está enviada xa na Diputación, xa teñen todo. O que estamos pendentes é que nos confirmen si realmente nos van a dar o 100%, como dixeron en un principio que nos iban a dar a subvención. Porque iso dixeron de palabra, pero non o sabemos ainda, porque ali xa teñen todo, estamos esperando que nos avisen para a ver cando pode ser a firma do convenio, e en un principio nos aseguraron que vai ser o 100% da subvención, pero, bueno, cando vexamos será mellor, porque a veces tamén ten pasado que nos dan o 100%, pero era hasta unha certa cantidade, entón, ao mellor, nós xa estamos facendo previsión de que nos toca o típico 20% pelo preparado, vale? Pero, estamos esperando que a Diputación xa teñen todo, está todo enviado. E o do pós-4 2025 non podo saber aínda que o vamos a dedicar, porque non hai nada oficial, máis alá de canales extraoficiales que mandaron unha cuantía que nos van chegar, pero tampouco sabemos oficialmente a que nos van a deixar dedicado. Non sabemos oficialmente si nos van deixar dedicado ao gasto corrente ou non pode ser a gasto corrente, xa veremos.
Entonces, é algo que non lle podo contestar, porque máis alá de un WhatsApp que seguramente recibiu vostede tamén, informando das cuantías, non temos notificación oficial desde a Diputación. E, por hoxe, nada máis. Levantamos eso. Se me permite, Sí, dígame. era sobre o que apuntaba do 100%. Sí. Na reunión que se fixo na Diputación, que fomos os 3 portavoces, co diputado de Deportes, o diputado de Deportes xa dixo, naquele momento, naquela reunión, xa dixo que seguramente non fora ao 100%. Que incluso a alcaldesa dixera, bueno, non é, se é o 80%, é o 20% o ten que poñer o Concello, non é unha cantidad que non sea asumible para o Concello. Quero aclarar isto, porque creo que digo yo porque extraoficialmente desde a Diputación se nos sigue dicindo que en principio vai ser o 100%, non, pero extraoficialmente. Ten pasado outras veces que che dan o 100%, pero ten un límite de cuantía, entonces ao final non é un 100% real, pero a gran maioría de veces, como por a secretaria, son dado 80%. No último convenio nominativo era o 80%. Entonces, de todas maneiras, o Concello xa está facendo esa previsión por se fai falta ter preparado ese 20%. O que se falou ese día foi eso, que se vai intentar facer o 100%, pero depois ten que ir a intervención, e se intervención non aproba, refiarme, non é unha cousa que se asegurara xa o 100% que nos colle de imprevisto, senón que... De imprevisto non nos vai coller porque xa estamos xa preparando ese 20% ou a maneira de conseguilo por se fai falta, e se non fai falta, mellor, pero non nos vai coller de imprevisto nese sentido. Se non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Gracias.